A ver, nos en proxectos principalmente o que traballamos é con convocatorias, concretamente a nivel autonómico e a nivel nacional, e, a ver, é un pouco cómico, non? Porque somos un pouco como ratiñas de biblioteca sempre rodeados de moreas de papéis, inda que agora sexan papéis digitais. Son detallista, son manierista, entón eu disfruto moito realmente con o traballo. Teño a boa sorte de estar moi ben rodeado, xa no que é a área de transformación en conxunto, pero sobre todo no día a día. É dicir, teño dous compañeros estupendos que son Abel e Ignacio, quer dicir, estamos promovendo algo ou estamos participando de algo maior que nós, realmente. E gústame esa sensación, a sensación de ter unha causa, de ter un obxectivo polo que traballar, que non son só cartos ou o número de horas que fas. Para min é moi importante ter a conciencia tranquila, no sentido de saber que fago algo que é limpo, que fago algo que é bo, que fago algo que poda axudar a outras persoas. Cando penso nas persoas polas que teño que redactar o mellor un proxecto que teño que xustificar, tamén vexo as caras das persoas. É como ten que ser, é que ten que sair. Faime ilusión que sai. Non preciso que saiban como eu estou detrás tamén participando. Non, pero quero que sexa unha realidade. Cústame moito imaginar a determinadas persoas coas que me levo aquí dentro e poñerlle esa etiqueta de discapacidade doeme, porque é como se estivese facendo unha distinción, unha barreira, un eles, un eu, que non percibín no primeiro día que cheguei aquí. Quero dicir, sentínme integrado, acollido, teño sempre a conciencia moi do día de que de algún xeito somos pequenos invasores, non? Na hora do xantar, porque é o seu fogar, é a súa residencia, acóllenos na súa mesa, participamos con eles. E aínda así, quer dicir, notas esa proximidade. Gustame moito ese momento cando saes no patio, ese momento de falar coas persoas, lembrame moito un pouco no instituto ou fora do propio traballo, cando te atopas con alguén que como imos poñernos o día. Esa sensación de imos poñernos o día e compartir cousas, encántame. Porque axúdame moito a sair do que é a esfera do traballo, a humanizarme, descubrindo xente maravillosa en todas as áreas e con todas as condicións. E iso é algo que me resulta formidable, porque, a fin de contas, unha parte importante do día pasámola aquí dentro. Corres o risco de convertirte nunha ferramenta de oficina tamén, se perdes esa humanidade. E quizá iso que máis valore da mico sexa precisamente iso, a humanidade, a calidez e as persoas.